Como decía Carlos, no Instituto de Laracha isto xa se deu o curso pasado, un destes cursos, primeiro e segundo do ano pasado pasou en segundo de eso, xa tiveron que reducir de 4 a 3 unidades, e este ano tamén corre o primeiro de eso, precisamente por non cubrirse esta vacante de profesor de matemáticas. O claustro do Instituto, os profesores xa comentaron que o que se temen é que o que pretende a Xunta de Galicia é reducir en todos os niveis de eso de 4 a 3 grupos, concentrar os alumnos en 3 grupos, e iso non é porque se reduza o número de alumnos, que non é o caso, todo o contrario, é porque se aumenta, se masifican as aulas. Os propios profesores, ademais, teñen dito que o ano pasado, con esta reducción, xa se detectou un incremento importante do fracaso escolar no centro. Por tanto, é unha reivindicación, no caso do Laracha, é unha reivindicación non só do Instituto, dos profesores, do claustro, dos propios sindicatos, tamén dos pais. A asociación AMPA ten feito movilizacións, desde o BNG de Laracha apoiamos desde o principio esas movilizacións, temos presentado xa iniciativas nos dous plenos anteriores, iniciativas que foron resultadas polo Partido Popular, a maioría do Partido Popular, iniciativas no sentido de que se dará cobertura a esa praza de profesor de matemáticas. Que non se está a demandar un incremento da plantilla, senón que se cubra a plantilla que hai.